todas. Eu teño aquí como un guión feito para explicar un pouco como o que vai consistir o acto e todo eso. Pero esta mañá fixeron un agasallo moi bonito e moi simpático que aquí creo que Margarita xa viu, que Alfonso, un amigo meu que é poeta e que lle gusta moito improvisar e facer cousas moi simpáticas e tamén cousas moi serias, fai moi boa poesía tamén, pois ocorreuse poñer unha letra a unha canción que todos coñecemos en Galicia e tamén fora. Cando empecé a cantar, eu canto moi mal, pero a verdade é que é un reto para mí, porque Alfonso foi o único que se atreviu a posar espido nunha bañeira lendo o meu libro. Entón, eu teño que atreverme a facer o ridículo tamén. Entón, a canción é esta. A Santiago voy con mis versos caminando, voy con mi chuvia seca para un amigo que está esperando. A Santiago voy con mi libro recitando, versos de lluvia seca que a Compostela yo voy llevando. Voy subiendo montañas, cruzando calles, voy recitando. El verde me acaricia porque Galicia yo voy cruzando. A Santiago voy ligerita, a Santiago voy recitando, como una niña que con morriña busca un hogar, un amor, perdón. A Santiago voy, y mi lluvia seca en Compostela presento hoy. Maravillosa interpretación. Bueno, esta era un pouco como a broma de introducción. E agora sí que vou falar un poquinho máis formalmente do este acto de hoxe. Bueno, xa sabedes, os que estades aquí presentes, que eu chamome María José Viz Blanco. Estou neste espazo da Sala Riquela de Santiago de Compostela, que, por certo, quero dar as grazas tanto a Martín como a Carlos por acollernos a nos aquí, facernos un espazo para a nosa xuntanza. E que vin eu aquí a presentar o meu primeiro poemario en galego, que se chama Mar de chuvia seca, que ten esta espectacular portada da miña irmá, feita por a miña irmá Margarita Viz Blanco. Primeiro o que quero... O que quero, primeiro, son os agradecementos. O primeiro teño que agradecer a Neopatria, que é unha editorial valenciana que ofrece libros tanto en valenciano como en catalán como en castelán, pero que tamén abre as portas á literatura en galego, en especial á poesía. Estou leda de que Antoni Bonet, o seu editor, me abrixe as portas a esta editorial e que me ofrecese un micromecenazgo ou crowdfunding para financiar o proxecto. Eu tiña as miñas dúbidas, a verdade, respecto a este sistema, pero ao ver que eran as persoas serias e responsables, é que ao final xa vedes que foi un éxito, porque senón non estaríamos hoxe aquí. Eu quero agradecervos os que estades aquí, porque vos sacaron tempo para vir aquí, sacastedes tempo. Sempre agradezo os detalles da presencia dos meus amigos, da miña xente, comigo nas miñas presentacións dos meus libros. Pero tamén teño que agradecer, dunha maneira tamén moi agarimosa, a todos os mecenas de moitos puntos de España, de casi toda España, que apostaron polo meu libro a través deste crowdfunding, e que apostaron por algo que non existía realmente, senón que era un proxecto de libro. Quisiera decir en castellano para todas estas persoas, como estamos grabando en vídeo, que estoy moi agradecida e que os debo mi afecto constante, porque realmente habéis hecho realidad un sueño para mí y, bueno, yo os agradezco de corazón. Quero facer mención aparte a miña maravillosa prologuista Carmen Cano, que é unha escritora valenciana, filóloga, microrelatista. Eu coñecina como microrelatista, pero tamén, cando descubrí a súa faceta de poeta, quedei-me abraiada, porque realmente é unha poeta maravillosa. Ela fixe un prólogo fermoso e profundo, en poucas verbas, como é algo propio dela. Estou tamén, por suposto, moi agradecida a Carmen Cano. Agora conto-vos en que vai consistir o acto.
Primeiro vou facer un percorrido moi breve para as miñas obras publicadas, logo virán as lecturas de 3 persoas que eu aprecio moito, e despois contestarei as preguntas se me queres facer alguma pregunta. Xa de seguido virá a actuación do grupo musical coruñés Folerpa de Son. Xa cando eles rematen, pois eu lerei a miña sorpresa, que teño sempre o costume de facer unha sorpresiña ao final para o meu público, e firmarei a quen que desese que lle firme os libros. Este sería a explicación do que é o acto. Xa, como vos dicía, vou facer un pequeno percorrido polas miñas 3 obras anteriores, e logo, por suposto, detereime máis na de Chuvia Seca. A miña trayectoria é curta, pero moi intensa. En menos de 4 anos publiquei 4 libros. Debe ser que teño un pouco de presa por acabar pronto, por chegar. Os meus comenzos remontase ao 2015, porque non teño en conta un premio de redacción escolar ou algúns poemas con paxariños voando da miña nenez. E foi a través de 2 vías paralelas. Por un lado, as cartas ao director, e por outro, ao coñecemento das características do microrelato, a través das redes. Este primeiro ano de escrita pública foi intensísimo. Por un lado, comecei a mandar esas cartas que vos digo a diversos xornais españoles con regularidade, que a maioría saían á luz. Ao mesmo tempo participei en concursos de editoriais modestas cuxo premio principal consistía en ver publicado os teus textos en antoloxías editadas por eles. E mesmo tamén participei en blogs concurso alguns blogs concurso, outros blogs simplemente da internet, da microliteratura, a temática de microliteratura. Desas citas de internet, algúns desapareceron, como é o caso de 50 palabras que levaba ou dirixía Alex Garazar, que por certo Alex Garazar é un meu mecenas tamén. Moitas grazas, Alex. Pero, bueno, se alguén quere ver as nosas participacións, pode velas na internet, porque siguen estando aí. Destes outros espacios que desapareceron, pero hai un que se mantén moi vivo, que está no Xite Cuento, que está dirixido por Juan Morán. Hoxe mesmo, hoxe día 7 de marzo, eles teñen unha xuntanza, fan unha xuntanza, unha quedada anual, neste caso están en comillas, reunidos moitos microrelatistas, que sigue estando moi vivo, esta página está moi activa. Eu costumo para participar en sempre o reto das 5 líneas de Labrac, e tamén en Viernes Creativos, que consiste en que cada venres se poñen unha imaxe, unha ilustración, e dela parte o noso texto. Pode ser un poema, pode ser un microrelato, o que sexa. E agora falvos de creaciones mínimas. Creaciones mínimas ten como tres partes. Está fundamentada na selección de textos microrelatistas, de cartas ao director e poemas do ano 2016. Isto é a medida que os poemas que están aquí forman parte das miñas participacións no concurso Cuenta 140, que é promovido por o suplemento cultural do xornal El Mundo. Por certo que estamos en marzo, xa volveu outra vez a micropoesía a Cuenta 140. Eu invito aos que irades a participar, porque é moi doado. A min fíxome descubrirme a mí mesma como poeta. Estou encantada de que se algún máis quere participar, pois que o faga. A mecánica do concurso consiste en escribir 3 versos con un máximo de 140 caracteres en castelán, teñen que ser poemas en castelán, partindo dun tema que vai propondo o xuiz, que é o poeta Joaquín Pérez Atraustre. Xa digo, pódense mandar os que se queiran, saen publicados ao momento na página, pódense facer co teu nome real ou con algún pseudónimo, como se queira. A miña segunda obra é, que non podo dicir que sexa miña solamente, pero, están ensayados porque tamén é de Margarita. Margarita
ten unha contribución decisiva e ampla neste libro, porque ten a idea da súa autoría, son a portada fermosa que vos mostro, e tamén 40 ilustracións dos 40 instantes moi variados, de temática moi variada, que eu escribín e que conformei con microrelatos e con micropoemas, de un xeito, colocados dun xeito aparentemente arbitrario, pero que pretendía ser como un todo, un todo dentro de cada tema. Como vedes, o primeiro libro era unha antoloxía, podemos dicir que era un formato antoloxía. Neste foi un paso máis aló, e dixen, vou facer un libro no que haxa unha armonía, certa armonía, buscando un paso máis aló. A miña terceira obra é Los abrazos líquidos. Tamén aquí presente a beleza do arte de Margarita. Margarita é a miña ilustradora en nómina, non lle pago nada, pero é en nómina. É fermosísima, como todas as que fai ela. Este libro é o meu primeiro poemario completo. Vira en torno ao concepto simbólico do abrazo. Ten 11 partes diferentes, pero todos con el motivo do abrazo. Esta obra significou moito para min, pero tamén levou aparellado a textura, porque a persoa que fixo o prólogo, Eduardo Martín Zurita, amigo meu, poeta e microrrelatista, faleceu aos 4 meses de enviarme o prólogo para esta obra. E ademais tamén foi o último libro que publicou Ojos Verdes Ediciones, que é a editorial coa que traballei nos 3 libros e que tivo que pechar o resto xa sabemos o que pasa con as editoriais pequenas, a veces pasan esas cosas. Pero estou moi orgullosa desta obra porque foi capaz nela de argallar coa temática do abrazo un poemario completo. Era un reto máis para min. Dicirvos que algo moi positivo que me quedou de Ojos Verdes Ediciones é a relación co meu editor, o editor que tiña antes nesta editorial, que é David Nondedeu, que tamén é mecenas do meu libro actual. Eu estou moi leda porque esta é a miña cuarta obra e a primeira que fago en galego. Na editorial Neopatria, que sabedes que é valenciana, e fago en edición bilingüe, galego-castelán. Os que vos coñecedes, os que estades aquí coñecedes todos, e sabedes que eu sempre escribí en castelán. Para min era un reto complicado, porque eu tiña moitas lagoas no vocabulario, e que fixen? Pois arrimarme, como quen di, as boas, ou sea, como decía Lazarillo de Torres. O sea, eu arrimei a 3 amigas miñas que son filólogas especializadas en galego-portugués e que me revisaron o meu texto, que non revisaron o texto completo porque logo engadín cousas novas, pero bueno, revisaron o que era o xerme do libro dunha maneira xenerosa. Elas hoxe non poden estar aquí ninguna delas, pero coido que a mellor o día 28, cando presenten en Santiago, en Coruña, pois igual se chegan hasta ali, oxalá. Senón, eu dou as grazas aquí públicamente porque, bueno, desde logo a merece, non? Ben, Mar de Chuvia Seca, nel vas a topar unha escolla de poemas traducidos ao galego de Los Abrazos Líquidos, pero non solamente hai traduccións, tamén hai poemas novos, pensados en galego, necesarios ao meu modo de ver para completar a miña idea que me volía pola cabeza dun novo poemario. O libro consta de 2 partes, A Deriva e En Dique Seco. Se vedes o libro, hai 2 ilustracións de Margarita que encabezan cada unha das partes, tamén ilustrativas cheas de beleza. A pesar de estar publicado desde hai pouco tempo, eu teño o orgullo de dicir que Mar de Chuvia Seca xa recibiu lecturas críticas e fermosas, que me fan sentir moi agradecida.
Por iso, se me permitides, voume basear nestes comentarios destas persoas amables que miraron a obra con detemento para facer unha especie de explicación para sacar o mellor a esencia do poemario, visto de unha ollada externa. Isto de falar de público. Ben, pois a idea que eu tiña respecto á obra era facela como un senso de travesía, de viaxe pola vida, como se pode deducir polos títulos que teñen as dúas partes. A obra reflicte momentos de desacogo, de dor forte, dura e violenta, iso sobre todo na primeira parte, con moita carga de negatividade. En palabras de Carmen Cano, vou reproducir aquí de vez en cando as palabras da xente que fixo as críticas da obra. Carmen Cano fixo o prólogo, como xa sabedes, di ela: la primeira parte, a la deriva, condensa las impresiones dolorosas de un yo poético expuesto al vértigo de agentes destructores. Por la súa banda, Ángel Sáenz refire ao seguinte: a la deriva está tejido de poemas marcados por la pesadumbre, de la autora inquieta, que busca una plenitud que es quimera. Por outra parte, Manoli Vicente, na súa recente recensión publicada en Moon Magazine, di o seguinte: en la primera se hace alusión a un naufragio de sentimientos que sumergen al lector en una atmósfera asfixiante, con rumbo incierto. Di un pouco máis adiante: es el caos de los sentidos, precipitados en un mar que engulle todo orden. Ofrezo unha última valoración de A deriva na liña das anteriores da man de María Prieto, no comentario crítico que apareceu xusto o día 4 deste mes de marzo na revista Poémame. Esta primeira parte está compuesta por 28 poemas. En ellos, lo oscuro, los sentimientos ahogados se hacen casi palpables. La poeta se desnuda en unos versos desgarrados, desolados, que retratan magníficamente esa deriva que parece llevarla a veces al naufragio. Porén, na segunda parte, en Dique Seco, paseniñamente ao longo dos 23 poemas que a conforman, vai aparecendo a luz da esperanza ata rematar, penso eu, en poemas abertamente positivos. Palabras de Carmen Cano. La segunda parte, en Dique Seco, focaliza el sentimiento de la soledad desde la perspectiva de la ausencia y de la imposibilidad amorosa. E continúa Carmen máis adiante. Sin embargo, el poemario se cierra con versos luminosos, con la delicia del galope entre risas frescas, con la esperanza del vuelo inminente. Manuel Vicente refírese a este cambio no poemario a súa evolución con estas palabras: es ese de dejarse ir a la deriva el que nos lleva, desde el agotamiento y posterior aceptación, a la serenidad del dique seco. María Prieto tamén é testigo deste siglo no senso dos versos. Así dinos: y poco a poco la soledad no deseada es aceptada, se va transformando en compañía, en consuelo, en una búsqueda de la paz e la armonía. Eu estou de acordo con estas opinións. Para mí, xa digo, o poemario é un percorrido dende a textura na procura da paz e a calma. Na maioría das críticas, por outra banda, que agradezo profundamente, por suposto, coinciden en suliñar a musicalidade dos meus versos. Mesmo Ángel Escupeiro, do grupo poético de versos, comparou a miña linguaxe e as temáticas que abordo coa poesía de José de Castro, ni máis ni menos. É unha cousa, unha hipérbole, pero dende logo que gusta moito escoitar. Ángel Sáenz, falando do meu estilo, di: todo es breve, depurado e intenso, marcado por unha cadencia musical e elegante. En termos similares se expresan Manuel Vicente e María Prieto. Se alguén ten interese en ver estas recensións completas, tanto de Manuel Vicente como María Prieto, podense ver na internet. As dúas son grandes poetas, por certo. Fago alusión agora a Teodora Lungo, que é unha amiga e mecenas que chegoume un pouco ao corazón porque dixo que non lle gustaba a poesía e que Mar de Chunha Seca lle encantou. Son comentarios, xa digo, como todos os comentarios que me fan da obra, son para mí importantes. Aquí tiña anotado, porque Alfonso, iba a falar aquí de Alfonso, e volvo a falar de Alfonso,
porque Alfonso, non sei cantos poemas xa me dedicou a min e a Mar de Chuvia Seca. Esta é a última canción que destrocei a pobre co meu canto, pois tamén é obra dele. E, bueno, isto sirve, falar de Alfonso sirve un pouco para traer a colación, a traer a Nómades do Verso e a Diversos. Nómades do Verso e Diversos son dous grupos poéticos nos que estamos nós, os que fomos moi ben acollidos, e que, bueno, tamén quero falar ao mesmo tempo da Plataforma Internacional de Poesía Poémame. Eu participo en todo isto. Entón, Nómades do Verso, pois existe desde hai 9 anos, e xuntámonos uns xoves pola noite na Coruña. Un membro destacado do grupo é Miguel Queipo, que anda por aí, non sei por onde anda, aí anda. Que pronto escoitaredes lendo, pero tamén que escoitaredes tocando xunto a Alberto Nombela, porque son os componentes de Fole del Padesón. Tamén recitará os meus poemas Teresa de Cal, que está aquí sentada, que é outra das fundadoras do grupo, podemos dicir. Ademais, a terceira persoa que vai recitar é Margarita Viz, xa sabedes quen é. Ben, pola súa banda Diversos, o grupo Diversos, naceu hai 12 anos e reúnese no Café Macondo da Coruña os sábados polas mañás. Ambos os dous encontros son moi gratos, neles a poesía e a complicidade entre poetas son as protagonistas. No que se refire a Poémame, pois que eu participo nesta página web dende agosto de 2019 e xa levo máis de 200 poemas publicados nela, tanto en galego como en castelán. Atopei nela a persoas maravillosas, como María Prieto, que me encanta como poeta e como persoa. Sorprendeume moito cando me dixo que me iba a facer unha recensión do meu libro, pero chegoume máis ao corazón cando escribiu un poema que vos vou ler agora, que dedicou a Mar de Chuvia Seca, que a mí me encanta, que ten moita profundidade. Engadir que María é de La Palma del Condado, Huelva. O poema titúlase Lluvia Seca. Hai días en que amanezco anegada en unha lluvia tensa, granulada, áspera, lluvia de arena y tormenta seca de hojarasca. Y naufrago entre las dunas del presente, en el charco desierto que se forma delante de mis ojos, que me sumerge, que me asfixia, que me absorbe la vida y la succiona. Azote de lluvia seca que no moja, pero cala, agresiva, por los poros de la piel ya deslucida, con el paso despiadado de los años. Acre y arenosa, se instala en mi boca, regusto a barro retenido en las papilas. Luego resbala por mi espalda y por el alma, que ya no sé si existe. Me devasta. En su corriente yerma me lleva a la deriva y me hunde en una marejada sorda, silenciosa. Y de nuevo amanezco, fría, exhausta, entre los restos del naufragio. María Prieto, febrero 2020. A beleza destes versos a mí fai sentir calafríos na pel. Non sei se a vos sucede o mesmo. Nada, agora, antes de pasar as lecturas, xa vamos pasar agora mesmo, dicirvos que no meu poemario hai sentimento, pero tamén hai razoamento. Quer dicir, existe alma, pero tamén unha busca dunha linguaxe metafórica precisa. E por outra banda, eu, se vos fixades, a minha explicación foi moi breve, tratei de resumir moito, eu sigo sendo a mesma do primeiro libro, no cuarto, porque sigo sendo unha persoa que escribe breve, a literatura breve, sigue sendo o meu principio de escritor. E nada máis. E agora, imos a pasar as lecturas, por favor. Para as lecturas, xa vos adiantei antes, conto co luxo da colaboración generosa, como vos adiantei, de Margarita Viz, de Teresa de Cal e de Miguel Queipo. Eu vos ler o primeiro poema do libro, de seguido lerán Margarita, logo Teresa e logo Miguel. Cada un deles vai ler 2 poemas.
Afúndome nunha patiola de delirios. O medo anquilosa a miña beleza caduca. Tento poñer o pé no estribo do meu universo. A miña loucura crébase baixo o seu propio desconcerto. Os voitres suspiran. Días soleados de afectos malguros acoden a min. Prisioneira, busco unha saída. Son outra fera engaiolada entre nigromantes perdidos. Perdida no barro, descalza de vida, con frío na mirada de ollos conxelados, sen refuxo, sen parede, con infinda sede de abrazos. Apagar instantes que se acenden, anegados de maleza. Renacer oculta tras as ás dunha salvación soñada, aínda lonxe de ser acadada. Derreter a vida e descansar na volátil copa da árvore que arela o meu abrazo. E ser pola, de ser paxaro, de ser bo. Sobre as rúas desta cidade sen alma desángome. As túas mans bellas interróganme, mentres me mergullo nesa liberdade amputada. Son hóspede no lugar extraño de valeiros transparentes e alleos. Desde o meu aveiro branco de estrelas descabezarei monicreques grotescos en infindos páramos, e as miñas queixas amontoaránse no inventario negro da nada. Non penso renunciar á travesía desfalecida e evocadora, a ser hóspede extraño na miña propia vida, a ser ausencia preta, transparente, a ser un paxaro de ás rompidas que o tempo arranxa. Non moverei peza na partida roubada ao sol, nin repartirei as miñas ganancias entre testas pusilánimes apousentadas no lodo de formigón armado. Detereime a observar o decadente agarimo morno tras a xanela danzante. Soñarei unha fantasía agachada na copa da árbore, e a miña nai aparecerá daquela entre as páxinas do libro que ela deixou aberto. Eu vou facer outro de lo que xa fiz. Bueno, neste mar de chuva seca enxugo as miñas ás de paxaro febre, agardando a luz da alborada. Unha fervenza de alumiños dourados desvalará pola miña pel e farei o meu niño na árbore fermosa, aquela que agochará o meu desacougo baixo as súas ramas azuis e brancas. Agora, ombrendo o meu voo de ave peregrina inqueda, para topar os meus sonhos perdidos no mundo que me está a agardar. Bueno, agora ven a actuación musical de Forel Padesón. Forel Padesón é un grupo coruñés que está conformado, xa vos dixen antes, por Miguel Queipo e Alberto Lombela. Eles son unha formación musical desde o 2015, tamén justamente cando eu empecé, curiosamente, en isto da escrita. Poñen música tanto a poetas casteláns como galegos. Hoxe, que xa falarán eles, xa o dirán, van facer un repertorio galego. Bueno, só queda dar un forte aplauso para Forel Padesón.
Antes que nada, gracias a María José por invitarnos a estar hoxe con todos vos. Imos facer un pequeno microconcerto, pois musicando poemas de xente, bueno, alguna que xa coñecedes e outra pois, que non coñecedes, pero ides coñecer agora. O primeiro poema é un poema de Rosalía de Castro, A xusticia pola man, que ten moitas, bueno, dous ou tres versións, como se que hai tempo, pero hoxe imos facer unha versión diferente, un pouco a nosa, bueno, máis relaxada, e máis, por así decirlo, acústica. Imos algo. Es que ten fama de honrados na vida. Roubaronme a tanta brancura que tiña. Daronme estrume nas ganas un día. A ropa de pote unieron mentiras. Onde eu vivía, con brazos brasileños, dorminas campias, ollos meus ansios que tanto quería. Morreron, a fame que tiñan. Meus oes esperei tolería. De min se mofaron, venderonme a justicia. Venderonme a justicia. O Deus a chorar-me de rei, peregrina. Alando que estaba Deus donde lo guía, Deus donde lo guía. Entonces Cailoba, fuente feira, salto con rabia y ella fugia. Y a lua llámase a fea. Esta é de un poeta que foi de verdade con outra persoa, o fundador de Nómades do Verso, Antón Borrazás, que faleceu aí xa casi 6 anos. É un poema que musiquei con él aí, pois, 8 ou 9 anos. Imos facelo para vos.
via, convinta 87, un placer sempre vida. 7 34 horas de un día, convinta 87, aunque no sea la vida. 7 veces 7, 24 horas de un día, convinta 87, de un placer sin medida. 7 veces 7, 24 horas de un día, convinta 87, de un placer sin medida. 7 veces 7, o 70 cada día, si no fuesen las sembranzas, y es que vive la vida. 7 veces 7, o 70 cada día, si no fuesen las sembranzas, y es que vive la vida. Se me ha ido el niño. Alexia, tocou. Bueno, hemos agora a facer unha poesía musicada, canción musicada. A poesía é miña, se chama Namoreime. Sin máis, imos palo. Pero, sempre esquezo o de poñer soñando
agora, para rematar xa este micro concerto, un poema de un compañeiro tamén, Martín Vázquez Rendoiro, que se chama Un mal soño. Regresamos, autora do libro Mercade de moitos libros, que asine moitos. Bueno, eu teño un poñinha para rematar. Mira que ordenada son, mira. Que no sé lo que me está pasando aquí. Sona de fondo, non pasa nada. Alberto, Non pasa nada. ayuda, baje eso. ¿Ves cómo? Ya está, creo que lo hice bien. Bueno, ¿Verdad? No, si parece que cantando, no sé por qué. Cantando. Estabais cantando vosotros, no sé por qué. como sabes, é que actúas moito por aí, se nota, non? A ver, eu teño sempre fago a veces en plan broma, outras veces non. Nesta ocasión, o meu agasallo para vos, para os valentes que viñeste de ata aquí, que estou feliz de estar con vos, pois fixe un poema que fala un pouco do que é a creación poética miña, non? Un pouco o proceso creativo que decimos. Titúlase Poesía sublimada. En cada naco de vida, un verso no seu balbordo inquedo queren atrapar a esencia última
do meu elixir máis íntimo. Tento mostrar indiferenza, pero o poder da poesía é tan inmenso que a miña vontade esvaécese e me eleva ata sublimación absoluta. Dun verso arrinca outro, coa emoción engadida no seu peto. Eu, con torpe trazo, traslado a intensidade lírica ao papel. Leo, corrixo e volvo a ler, mentre sorrío e choro, nunha chuvia, ás veces seca, outras humedecida pola paixón da escrita. Cando remato, a vida monótona engúleme coa súa boca famenta e fría, ata que o poema volve chamar na miña porta. Pois agora, se alguén quere que lle firme o libro, eso, xa está. Xa rematamos o... rematamos o acto. Moitísimas grazas por vir.